A min, no persoal, hai unha parte política e hai unha parte persoal. Eu sou unha persoa que establece vínculos tanto coas outras persoas, necesito por naturaleza facelo así, como incluso con aqueles lugares que están vinculados ou vencellados ao que non fai ao longo da vida, non? Para min, Marín, eu aquí botei 7 anos na Beiguiña, veraneando nos veranos, acórdome perfectamente do Trolebús, acórdome perfectamente da película Jesucristo Superstar, a min no cine, aquí en Marín. O sea, hai un montón de lembranzas moi vencelladas o que pode ser Marín, e que de verdade son enternecedoras. Tamén me acordo dos paseos a Portocelo de Baguete, que de verdade me sentaba moi mal, porque me foi levantar ás 7 da mañá. Esa é a parte da anécdota, pero tamén é a parte dos vínculos que che fan que en determinados sitios, e un dos sitios en Marín, sea moi importante o candidato que leva, sea moi importante a lista que leva, sea moi importante apostar non por unha expectativa, porque os partidos están acostumados sempre ás formacións políticas e os inventos políticos que pode haber en cada momento, porque non todas as formacións políticas que se presentan teñen pedigrí de formacións políticas, senón que algúns son auténticos tinglados ou tenderetes. Nós para Marín necesitábamos realmente un gran candidato, e temos un gran candidato. Necesitábamos unha gran lista, e por todo o que levo percibido, todo o traballo que se leva feito aquí, temos unha gran lista. Non para presentar unha expectativa, senón para presentar unha esperanza, que é a clave. Hai que levar ese golpe de esperanza hacia a sociedade, ese golpe de esperanza que nos implique de que para facer o mismo co que levan feito durante todo este tempo os demais, é mellor quedarse na casa. Nós presentámonos, conquerimos este dereito a participar nestas eleccións para cambiar. Pero para cambiar desde un punto de vista de tranquilidade, nun proceso moderado de diálogo, que supere un pouco un dos males endémicos que pode ter Galicia e pode ter tamén o propio Marín. Aquí en Galicia hoxe temos dos gobernos da Xunta, temos o goberno do PSOE, o goberno do BNG, que se contrapolamos. En Ourense onte convocaba un acto ás 12:30 da mañá e inmediatamente convocaba outro. Vai ser o demo que algún saque unha foto máis grande de titulares. E paralelamente, outro goberno na sombra, económico, ainda residual, que sigue de alguna maneira condicionando isto. Isto hai que realmente cambiar, hai que mudar, hai que traer esa esperanza que realmente nos resultados, eu teño aquí diante os resultados das eleccións en Marín, nos últimos 3 comicios, aparentemente ganas os partidos como o PSDG, PSOE ou o PP, que acadan 4.000 e pico votos, pero iso é unha falsa realidade, iso non é correcto. Quen gana as eleccións en Marín non é ningún dices dos partidos, ganas a abstención. Hai 8.000 e pico personas de Marín, por falar de Marín, en Marín, que se abstenen, que non se sinten ilusionadas, que non les representa ningún tipo de esperanza, ningún tipo de credibilidade, ninguna das candidaturas, nin das listas que van a ese concello. Que queren dicir? As eleccións non se van a ganar, comentaba fai un momentiño, nin con campañas mediáticas, nin siquiera con máis ou menos publicidade electoral. Van a ganar o activismo dunha lista, a credibilidade, a autoridade moral dunhas persoas que sean capaces de defender un ideario e que sean capaces de levar propostas novas a unha serie de xente que non vota non porque non queira votar, senón porque non se sinte mobilizado por todas esas campañas institucionais e ou campañas de arrastre de votos que, aínda así, sendo moi poderosas, non son capaces de levar. E tamén en Marín hai outra cousa curiosa e dunha lectura tremendamente importante. Hai 260 cidadáns desta vila que asisten cada vez que hai unhas eleccións, as furnas depositan a súa papeleta e depositan en blanco. Para mí ten unha importancia moi grande este dato, porque estamos falando que son persoas preocupadas, que queren participar, que queren cumplir con toda esa deber que se sinten como cidadáns, pero que ao non se atopar representados en nada do que hai, en nada, nin os de antes, nin os de agora, nin posiblemente cando cheguen, se non estuveran o galeguismo polo medio, pois nos que viñeran despois se sentirían representados e motivados para votar. Esa sinerxia, esa dinámica, podémola cambiar. E vámola cambiar porque o 27 de maio haberá unhas eleccións, elixiremos novas persoas, homes e mulleres que realmente dirixan os destinos de Lalín, pero despois do 27, Marín, despois do 27, perdonade, pero un pouco de máis tempo, cambio de nome a pasar esa toponimia esa total e absoluta, non?
Pasado ese 27 de maio hai toda unha etapa que hai que construir, todo un proceso que hai que construir. A xente de Marín, os homes da mundial, sobre todo esa xente nova. A verdade que a mí me ilusiona moitísimo eso, porque cada vez que se mira para a xuventude parece que só se mira como presuntos delincuentes, como presuntos drogadictos, como presuntos amos das noites ou das borracheras. E hai que empezar a pensar de que eles son realmente os que poden cambiar, son un futuro. E como tal futuro hai que apostar, hai que representar, hai que respetar. Con todo o prazer do mundo. Todo o teu é sempre o teu servicio, por suposto, que agradecete. Moitas gracias.